Trátase dunha competición para os amantes da BTT que nace coa idea de quedarse. A Bike Series 2018, organizada por Arousa Neo, Sportbike e a Peña Ciclista Saltamontes, arranca este próximo domingo coa primeira das 3 probas das que consta o circuito. Será a BTT de San Martiño, en Oleiros. O día 28, domingo 28, salimos do campo de fútbol da Trinidade, San Martiño de Oleiros, e recorreremos os montes de Ribeira, partes de Montes do Son e incluso da Pobra nunha ruta de 38 km. Pensamos desde a nosa postura que é un recorrido fantástico, moi bonito, ten o diseñorío en tres grados, non? O primeiro, temos unha zona bastante técnica, con as subidiñas bastante durechas que, bueno, penso que non vai a deixar a ninguén indiferente, pero moi rápidas, non? No segundo tramo do recorrido temos unha zona un pouquiño máis rápida, pero de algo de llaneo e ir subindo, e logo temos a parte final, que son uns 6 ou 7 km do recorrido, que é todo beixada, unha beixada para realmente disfrutar os amigos das beixadas, que non deixa de ter tamén a súa parte técnica. É moi bonita. A esta proba seguiránlle outras dúas máis. O 4 de novembro a BTT de Posmarcos na Pobra do Caramiñal e o 11 de novembro coa contrarreloxo BTT de Portosín. O máis regular nestas 3 probas será o gañador do circuito nesta primeira edición. Colaboran na organización do circuito os concellos da Pobra do Caramiñal, Porto do Son e Ribeira. Dende este último destacaron o novidoso da iniciativa, moi demandada entre os afeccionados ao ciclismo de montaña, que solicitaban a celebración na comarca de certames de carácter competitivo especializados neste deporte. Unha proba novedosa que non había nada parecido na comarca, incluso moitos demandantes de rutas BTT que sí que hai, pero non eran competitivas, demandaban algo así un pouquiño competitivo. Entonces, como sempre, Arousa Neo, neste caso, os clubes daqui da zona, botaron un pouquiño unha man e daronlle forma a isto que é o que se chama como Bike Series, non? Para máis información e inscripcións, os interesados poden visitar as webs arousa.com ou bikeseries.es.